Vimos a presentar unha moción que levamos ao pleno do mes de setembro á Diputación e é unha moción que eu creo que é de bastante actualidade e que nos afecta ao 100% dos concellos de toda Galicia, que neste caso contempla un pouco esa situación na que estamos a vivir os concellos con respecto ao servicio de axuda no fogar e esa escasez de medios que temos, polo menos medios económicos, porque realmente o que a Xunta nos está aportando aos concellos por un servicio que hai que dicilo que é impropio, que non é un servicio propio dos concellos, que é un servicio que tiña que dar a propia Xunta de Galicia, repito, esa axuda ou ese orzamento, esa cantidad que a Xunta de Galicia aporta aos concellos para dar este servicio non é suficiente, é unha cantidade bastante escasa, está sobre os 12 euros hora de servicio a cada un dos usuarios, cuando realmente o precio ou o coste real da hora está por encima dos 20 euros. Así que nos o que levamos neste caso á Diputación para a súa aprobación e esperemos que teña o beneplácito de todos os grupos é que esa axuda sea acorde ao coste real do precio da hora e que logo se lle estén concedendo aos concellos as horas que realmente necesitan, porque hai que recordar que estamos no rural e no rural de Galicia e sobre todo no rural da provincia de Ourense a situación cada vez é máis complicada porque cada vez temos unha población máis envellecida e hai máis demanda deste servicio.